momento é a dificultade de acceso ao Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia son dúas características fundamentais para entender como puido manter a súa beleza e natureza salvaxes, que constitúen o principal atractivo para o público. Sen embargo, isto tamén é causa de dificultades para a comunidade científica no estudo de determinados hábitats deste ecosistema. As condicións meteorolóxicas, moitas veces adversas, e a presenza de visitantes en épocas estivais fan que as medicións in situ resulten complexas en determinadas estacións. Con estes antecedentes, o consorcio formado polas empresas Arcea Xestión de Recursos Naturais, Wireless Galicia e o Centro Tecnolóxico das Comunicacións Gradient abordan o proxecto Quirotec. O proxecto, que deu comezo en agosto de 2009 e remata en outubro de 2011, ten por finalidade explorar a capacidade das redes de sensores en fíos para a monitorización simultánea do morcego común. A iniciativa susténtase na realización dun caso piloto que analiza a selección do microhábitat do morcego común nas áreas urbanizadas das Illas Cíes. O morcego común é o quiróptero máis frecuente, máis abundante no Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia. É unha especie que non ten uns requerimentos de hábitat moi específicos. Con todo, nas Illas Cíes selecciona preferentemente zonas de piñeiral e, en segundo termo, as zonas humanizadas ou urbanizadas do parque. Estas zonas son importantes para esta especie porque nas edificacións, en concreto nos ocos e nas fendas das edificacións, atopa zonas axeitadas de refuxio, zonas boas para alimentarse. Árbores illadas, zonas alrededor das edificacións ou incluso tamén pois, copas de árbores. O peso medio dun morcego nano común está en torno aos 13 gramos. Normalmente habitan nas fendas, nas zonas habitadas ou civilizadas da illa, é onde máis se suelen ver, sobre todo pola noite, a hora de que saen a cazar insectos e pequenas polillas para alimentarse. Cando nos plantexaron a idea de monitorizar a presenza ou non de morcego no común, tivemos que recurrir ao inxenio. Foi cando se ideou un sistema pasivo que poidese detectar a presenza ou non do morcego. É aí onde pensamos en algo característico desta especie, ese é o chío, o seu chío que utiliza para a ecolocalización. Os morcegos emiten uns sinais que non son apreciables para o oído humano. O que fixemos nós foi desarrollar un prototipo, un sensor de ultrasons que, segundo recibise ou non, frecuencias relacionadas coas que o morcego emite en ecolocalización, eses sons que están en torno aos 45 kHz, se o recibe, entón produza unha sinal que sexa un sí lóxico, é dicir, que sí detectou o morcego, que sí pasou por ali. Para o desenvolvemento do detector de morcegos, aplicamos unha serie de filtros sobre o sinal do micrófono de ultrasons, de forma que se eliminan parte do ruido ambiente e da, digamos, do sinal que non nos interesa na banda na que traballa, na que emiten os morcegos. Con eso todo faise un procesado sinxelo e devolvese un sinal de nivel alto cando se detecta a presencia de un ou de máis morcegos e un sinal de nivel baixo cando non se detecta ningún morcego. É un nodo inarámico que recolle os datos de diferentes sensores como son a luminosidade, humidade e temperatura. Ademais desto, conta cun sensor de ultrasons que recolle o chío do morcego, conta cun panel solar que alimenta a batería de forma que pode ser totalmente autónomo a traballar polas noites. Para a comunicación entre os distintos sensores que forman a rede que se despregou aquí en Cíes, empregáronse uns sistemas de comunicación por radio de baixo custo e baixo consumo. Este tipo de comunicación sen fíos, 802.15.4, permiten establecer redes punto a punto, redes en árbore ou redes en malla.
De forma que se empregamos unha rede en malla, aínda que algúns dos nodos participantes no despregue deixen de funcionar, os datos poderían seguir chegando a un punto central de recollida. Agora estamos vendo aquí os datos que vamos vendo como recibe datos o sistema. Sabes, estes aquí están en modo texto, pero despois isto pode visualizarse cunha interfaz, de xeito que é moito máis humano e moito máis fácil de determinar todos os valores. Agora vemos aquí como chegou un valor do nodo que acaba de acenderse. Deste xeito comprobamos que está funcionando. Os datos vanse guardando nunha base de datos que controla ao dispositivo central do sistema, da rede dinámica. Deste xeito aquí vanse acumulando todos os datos de humidade, luminosidade, temperatura e se houve ou non houve detección de morcegos. Sempre temos aquí a información para poder consultar en calquera momento. Dende que comenzaron as probas de sensorización, os nodos foron enviando os datos e temos as referencias temporais de cada un das medidas feitas. Como os morcegos son animais nocturnos, a información recollida transcorre durante o período da noite. A rede de sensores inalámbricas está composta por un dispositivo central, que é este gateway, que recolle os valores emitidos polos nodos sensoriais e, ademais, envíalles a información da configuración que teñen que coller para que eles sepan a hora que teñen que despertarse e a hora que teñen que dormir. A topoloxía da rede sensorial é unha topoloxía en estrela. Isto quere decir que os datos que envía o nodo sensorial emítense directamente ao dispositivo central. Desta maneira, os paquetes que envían os nodos sensoriais non teñen que facer salto entre distintos nodos da rede para chegar ao dispositivo central. Este tipo de rede de recollida de datos no seu conxunto é enerxéticamente eficiente, debido a que cada nodo emprega para a transmisión da información moi poucos datos. A rede de comunicacións de banda larga que dá servizo ás Illas CIES está composta por unha serie de radioenlaces de tecnoloxía WiMAX. Mediante estes radioenlaces podemos chegar dende as oficinas do parque que están provisionalmente na sede do CEDMAR cara ás diferentes illas. A nosos tecnólogos, este tipo de proxectos como a Quirotec permítenos inmiscuirnos ou involucrarnos en áreas de coñecemento que non son habitualmente as nosas, pero nas que as tecnoloxías de telecomunicación supoñen unha vantaxe importante e poden axudar moito. Agora, dende a propia oficina, podemos acceder aos datos que se recolleron e que están gravados na base de datos. Podemos observar o nivel de batería, o número de identificador de cada nodo, a temperatura interna e a temperatura externa, o valor de humidade e luminosidade, o número de batt count,